porque é ilegal e porque están atentando contra as nosas vidas, as vidas de moitos cidadáns de todo o contorno da ría de Ferrol. Están a xogar con nós e unha vez máis, e un ano máis, posto que acaba de empezar o ano, non nos vamos a rendir, porque temos a razón, porque non podemos estar facendo caldo gordo e facer que non vemos cando temos esos tanques aí e vemos como se lle está dando a palmadiña na espalda ao señor Tosieiro e a todas as persoas que están a sacar lucro de algo que pode ser un desastre para toda esta ría, para toda esta zona da ría de Ferrol. Non o vamos a consentir e pedimos a todos os ciudadanos de Ferrol que nos apoyen, que estén aquí, que cada vez seamos máis, porque non nos vamos a rendir e porque ademais a planta de gas ten o seu sitio, que é fora da ría, como en todas partes, como en todos os sitios donde teñen unha razón de peso para sacar as mercancías peligrosas para o exterior e non no interior da ría. Planta de gas fora da ría! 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 A ría é nosa! E non de rega nosa! A ría é nosa! E non de rega nosa! A vida é nosa! E non de rega nosa! A vida é nosa! E non de rega nosa! De noite, de día! Esa bomba está na ría! De noite, de día! Esa bomba está na ría! De noite, de día! Esa bomba está na ría! Planta de gas Fora da ría! Planta de gas Fora da ría! Planta de gas Fora da ría! De noite, de día! Esa bomba está na ría! De noite, de día! Esa bomba está na ría! De noite, de día! Esa bomba está na ría! Si esto estopa! A todos nos toca! Si esto estopa! A todos Aquí en el sitio os e non de rega nosa! Arriba Ahora esto que é salió en el nosa! vídeo también. Arriba é nosa!